Alcalde, 50 máis unha edición da Festa do Salmón e concorridísima. E estamos, bueno, pues en este fin de semana grande da Estrada, este fin de semana que recorda pues ese nacemento do río Ulla cos salmóns que fixeron un maridaxe perfecto cos hostaleiros da Estrada, e a hostalería precisamente foi a que se volcou para que tuéramos 50 máis unha esta nova etapa, esta despois do medio centenar de anos de vida, pois que apostemos por esta gran festa, que sexa un dos grandes referentes a nivel culinario e que sexa este gran escaparate para que na Estrada o salmón e a hostalería pois non solamente sexa este terceiro fin de semana de maio, senón que todos os días do ano pois poida vir a visitarnos moitísima xente nun dos grandes días a nivel turístico do noso concello. Unha carpa aquí fronte ao concello, coa hostelería máis viva que nunca. E que a hostalería con máis colaboradora que nunca, e agardamos que hoxe se enchan e todos os días se enchan pois todos de visitantes para que veñan a comer o salmón, a comer a Estrada, e que un dos grandes referentes das exposicións grandes que ten o noso concello pois que potenciemos, e que coa programación cultural do fin de semana das letras xunto con esta celebración importante da Festa do Salmón foi un gran fin de semana para a Estrada. O río Ulla presente na Estrada e tamén no pregón e no seu discurso. Sí, pois un dos grandes baluartes, nos, o río, o monte, cando pasemos esta gran festa do salmón, pois pasaremos a Rapa da Albesta de Sabucedo, por lo tanto, pois como dixo o pregoeiro, en esas 51 parroquias temos a gran diversidade, con moito medio ambiente, con moito valor patrimonial e con un concello pois con moito que visitar, e que expoñemos con días como hoxe nesta festa gastronómica. Coas insignias ilustres que defenden a Estrada, que defenden o galego, que defenden o salmón. E ilustres que defenden pois o noso concello, a nosa cultura e as nosas tradicións. Rosario Leite Trabazo, o Partido Cultural do Partido da Estrada en Bos Aires, o Club Deportivo Estradense, o Pregoeiro e Xosé Antonio Touriñán pois foron os recoñecidos con o acto máis importante que facemos dentro do concello, coas insignias máis importantes que entregamos en este día grande na Estrada. Pois que viva a Festa do Salmón. Que viva e que viva por moitos anos. Estamos co pregoeiro. Esta, mira a insignia de ouro da Festa do Salmón. Cuidado, Saltando. Bueno, que tal o prego? Como viviches? Nos, o público, fantásticamente ben. Estuvestes aí? Sí. Eu ben, xa sabes que eu así de protocolos, de seriedade, non sei facelo, entón tenten meterlle un pouquiño de todo. Entre parroquias e chat GPT, esa o prego feito. Tal o feito, por eso é o que estaba dando, por se algún dos que estaba de salir algún día tedes que dar o pregón, tirade das ferramentas que temos actualmente. Vale. Bueno, sí. Que sinte un artista cando lle chaman, oye, va a representar a 50 máis unha edición da Festa do Salmón? É responsabilidade, aínda que o tomemos con humor, non? Eu non quero para min que sexa responsabilidade, porque para min é un orgullo, unha felicidade no sentido de que un concello como a da Estrada, a xente da Estrada che mostre ese cariño de queremos que sexas o noso pregoeiro, e por eso creo que pouca responsabilidade ten eso, non? Hai que disfrutalo, é verdad que sair aí diante da cousa tan posta e diante de tanta xente impón un pouquiño, pero este é un día de festa, é como iso ten que ser, non? Vir a pasalo ben. Defensa do Ulla, domesticar o salmón, vamos, deixaches aí unha receta de... Hai que buscar esas solucións, porque ter unha festa de salmóns e que non haxa do salmón e que non haxa salmóns no Ulla, creo que é algo que hai que mellorar. Estamos nun momento complicado tamén de que hai que cuidar o Ulla, hai que cuidar todo este espazo porque é necesario. Creo que me tocaba tamén como pregoeiro reivindicar un pouco neste momento, e despois pois sacar eses toquiños de humor e facer que a xente, xa que son as 12 da mañá, que un artista, os actores non traballamos neste horario nunca, ainda estaba medio dormido, pois sacar algún sorriso sempre é bo. Bueno, arrasando no teatro, no cine, nas series, na tele, nos monólogos, arrasando. Bueno, vai moi ben, estou moi contento, leva tempo indo ben tamén, que é o difícil neste oficio, e encima teño a sorte de que me chaman ou fago un montón de cousas distintas que tamén para os actores, para os cómicos, creo que é importante para que a cabeza siga rulando e funcionando, porque se sempre falo o mismo é complicado, non? Entón estou feliz, estou moi contento. Se queredes volver a ver o pregón, está íntegro nas nosas redes sociais. Se queres volverte a ver... Volvereime a ver para estudiar, ver que tal o fixe. Sobre todo para estudiar as parroquias.
creo que este ano cúmplense exactamente cada edición dedicada a unha parroquia, pode ser, non? Pode ser, mira, é verdad. Ok. Cuidado, cuidado con ese dato. Cuidado, Graciñas, Touriñán, a disfrutar agora. Veña, e os que o vexan na casa que berren cando saia a súa parroquia. Eso. Ok? Veña, boa festa. Gracias. Pois pillamos precisamente o conselleiro José López Campos, exalcalde da Estrada, emocionado, lembrando, que pasou hai un momento, conselleiro, que vemos... Bueno, moi emocionado, non? Porque son moitos anos de empuxando este pobo, non? Al final, eu teño respeto moitísimo o labor da política local, do que se fai desde o máis abaixo, non? Ao lado da xente, e hoxe ver aquí pois esta plaza do Concello, ver a Estrada como está tamén progresando, pois como estradense me sinto, estou contento, estou moi emocionado. 51 anos, aparte hai unha casualidade que a festa do Salmón vai cumplindo anos canda min. Eu nací no 74 tamén, é unha festa na que, bueno, pois teño así moi próxima, moi cercana, e estou feliz, e ver tamén os compañeros do goberno que apoian o alcalde, bueno, todo o proxecto que hai ao redor deste pobo, o estradense, os premiados, Touriñán, estuvo maravilloso, fantástico. Facía tempo que non había tanta xente no teatro como hoxe, non? Rosaura Leis, que é unha institución no pobo, e o Centro Galego en Bos Aires, que tuve a sorte de estar con Román fai un par de anos. Tamén emocionado, tamén. Bueno, moi emocionante, un día fermoso, un día para disfrutar e para transmitir tamén o orgullo que sentimos de ser estradenses. 51 edicións, 51 parroquia, que me o lembrou agora todo. Sí, a verdade é que, bueno, é unha data moi significativa, moi especial, non? Que ademais este ano hubo un salto na celebración, temos este espacio maravilloso, a forma tamén do propio pregón creo que foi moi dinámico, moi atractivo, e, bueno, ver que a xente responde unha vez máis 51 anos despois a un evento como este é unha satisfacción enorme. Pois a disfrutar. Bueno, e convidar a todo o mundo, non? A que sigan vindo. Agora entramos na Estrada nunha época de festa do Salmón, a festa da Sidra, as festas da Estrada, a rapa das bestas de Sabucedo. Bueno, temos unha hora, 2 meses maravillosos, e a convidar a todo o mundo a que se achegue a Estrada e que disfrute tamén do importante, do maravilloso cousas que temos en Galicia.